Ben, boas tardes a todos e a todas. Vamos dar comezo a esta sesión extraordinaria e urxente do Pleno da Corporación, que ten por obxecto un único punto do día relativo ao desistimento da licitación por erro non subsanable na preparación do contrato e a aprobación do inicio dunha nova licitación para a concertación dunha póliza de crédito para financiar a obra denominada Rehabilitación do Paso do Martelo. Primeiro que temos que facer é ratificar a urxencia do Pleno, por tanto, votos a favor da urxencia. Queda aprobado por unanimidade. Como comentaba, o asunto da orden do día é esa desestimación da licitación e iniciar unha vez máis o novo procedimento de licitación. Non puideron ver na documentación un pouco cales foron os feitos levados a cabo nos últimos meses, dende o inicio do anterior proceso de licitación xa na anterior legislatura ata o debatido nunha das últimas sesións plenarias relativo á adxudicación do préstamo á empresa mellor valorada, non? O que pasou despois, como se recolle na documentación que se lles remiteu, é, entre outras cousas, que nese proceso de formalización se advertiu a existencia dun erro nas bases anteriormente confeccionadas e sacadas á licitación, non? En concreto, na cláusula terceira do prego que rexía a licitación, que decía o período de disponibilidade da conta de crédito comezará na data en que formalice o contrato e durará ata o 31 de 12 do ano 2043, data da que en todo caso se producirá a consolación da débeda. Trátase dun erro non subsanable das normas de preparación do contrato ao non fixar un período ou data factible de disponibilidade da cota do crédito, o que impide formalizar o contrato en documento administrativo axustándose con exactitude ás condicións da licitación. O que se fixo a partir de aí, además dos informes técnicos que tamén puideron consultar, foi tratar de subsanar o error, ou mellor dito, subsanar o error e volver a sacar a licitación á maior brevedade posible, e para iso estamos hoxe aquí. Xa se advertiu tamén esta situación fai unhas semanas en Xunta de Goberno. Ali tamén se acadou cando menos o compromiso de, en paralelo a este procedimento, ver outras posibles alternativas por si o período da obra se alongase máis do desexado e pudera comprometer a subvención que en parte nos axudará a afrontala, non? Por outro lado, este goberno tamén os técnicos que desta casa confiamos en que o plazo se poida cumprir, que a licitación se poida desenvolver nas próximas semanas e poida estar resolta con plazo suficiente como que a empresa que resultou adxudicataria da obra poida desenvolver as obras no período que propoñía, que eran 9 meses, como saben. Por tanto, isto é o que temos por diante. Doulle a palabra aos grupos. Ten a palabra o voceiro do BNG. Vos serán a todos e a todas. Dende o BNG lamentamos e queremos expresar a nosa preocupación pola situación que se generan por causas que son exclusivamente na redacción dos textos das bases da licitación. Cicais, fora desexable que, ainda a pesar da premura dos plazos, se houvese convocado a Comisión de Facenda para explicar de forma máis pormenorizada o asunto. De todas maneiras, do noso grupo comprendemos a ausencia do asunto. Como dicíamos antes, o que nos trae aquí a desestimar o proceso de licitación da póliza de crédito e o inicio dun procedimento novo de licitación. Non é causa relativa nin a capacidade económica do Concello, nin a carestía da operación, nin o desinterese das entidades financeiras, a causa, xa como dixemos arriba, exclusivamente é un erro na redacción das bases. Non cuestionamos nin o erro de redacción nin a forma de corrixilo, non nos compete. Nin temos información suficiente para valorar se esta solución que se propón pasa por declarar non subsanable o erro ou, como consecuencia, aprobar o desistimento da licitación. Si esta sería a única solución posible.
Pero sí lamentamos que esta situación poña en risco a realización das obras de rehabilitación do Pazo do Martelo. Dende o BNG imos a apoiar, por suposto, o que se propón, tanto o desistimento como a aprobación do inicio da nova licitación. Pois así o recollen a proposta presentada á Corporación cos informes do Servicio de Tesorería, da Intervención e dos Servicios Xurídicos do Concello. E pedimos que, dende o Goberno Municipal, se adopten as medidas que sean necesarias para agilizar o procedimento de licitación que agora estamos a reiniciar. O BNG vai aprobar a proposta que se trae. Ben, ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Así non rompo nada. Boas tardes a todos. Desde o Grupo do Partido Popular vamos a apoiar esta proposta, non sin antes incidir en que sí que nos preocupa esta demora nos plazos. Xa era xusto un ano para a execución da obra, para finalizala, e con estes retrasos consideramos que vai ser moi difícil que se cumplan. Dámonos conta que isto é un fallo burocrático, pero daqui a execución da obra poden salir varios problemas, e iso pode ralentizar e quedar fora de plazos, e con eso a desestimación o poder captar a axuda a que solicitamos, e pode ser un lastre para o Concello. Así como trasladamos en reunións previas, hai que considerar posiblemente outras alternativas para acometer as obras de reforma do Pazo de Martelo. Nada, con eso apoiamos a proposta que levas adiante. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, vemos un poquinho e debemos estar agradecidos a ese cambio de posicionamento que fixo o Partido Popular con respecto á última votación sobre a remodelación do Pazo de Martelo, onde votaron en contra. Agradecemos que cambien de sentir en este momento, mas nós estamos preocupados, como ben manifestaba o voceiro do BNG. Por un lado, porque seguimos en reunións entre os diferentes grupos e chegamos ao pleno e cada un ten que facer unha exposición libre, sin unha proposta, creo que consensuada, en un tema tan importante como é pedir un crédito de 1 millón de euros máis os intereses que acarrea. Vemos que vai ser a dinámica utilizada por o Goberno, entón nos adaptaremos, e vemos tamén con preocupación os plazos. O manifestábamos na Xunta de Goberno Local, que víamos xa en xullo os períodos moi cortos para poder cumplir esa fecha fin do 30 de setembro do 24, e se analizamos un poquinho as situacións das obras que hai actuales no Concello, que teñen carencia de supervisión e de seguridade. O día 11 empeza o colexio e temos as planchas postas encima da cuberta sin dar garantía aos rapaces que poidan asistir ao colexio con seguridade. Vímoslo recentemente no pabellón polideportivo, onde a situación que se dou foi un poquinho complicada. Entón, a situación que nos provoca eso ao noso grupo municipal é incertidumbre. Entón, o noso voto vai estar condicionado un poquinho á exposición que faga o grupo de Rianxo en Común e garantice que vai estar encima da execución da obra para que se cumplan os plazos. Falaba vostede tamén dunha alternativa. Gustaríanos saber cal é esa alternativa, porque se estamos aquí para decidir a votación dun crédito e se aproba, explíqueme cal é a situación que se dá en caso de que a empresa non cumpla. Ese é o que nos gustaría saber, e o noso voto vai estar condicionado á exposición que faga o grupo de Rianxo en Común. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Rianxo en Común. Bueno, boas tardes a todos, dada a situación na que nos atopamos, co obxectivo de subsanar o erro cometido nas bases da póliza de crédito para financiar a obra da rehabilitación do Pazo de Martelo e remitíndonos ao acordado no último pleno, o Grupo Municipal de Rianxo en Común votará a favor desta proposta. E sí que me gustaría resaltar que, tal e como se falou en Xunta de Goberno, sí que por parte de todos os grupos ali representados, falouse dunha alternativa para estudiar outra posible obra, pero, bueno, aí se quedou simplemente no que falamos na Xunta de Goberno. Queda pendente de falar co resto dos grupos outra posible alternativa. Sin máis, como dixen, votaremos a favor.
Si se me permite un comentario, as palabras que dixo Óscar Voceiro do PSOE, nos vamos a apoiar a proposta desta nova licitación das bases para otorgar o crédito. Outra cousa que apoiemos a proposta de renovación tal como estaba pactada. Isto despois ten que voltar a pleno a aprobación de todo isto. Con respecto ás posibles obras de mellora, esta semana, ou fai 15 días, saliron axudas públicas para a renovación de vivendas ou locais de patrimonio público. E, bueno, esta podría ser unha opción de encauzar se isto non sale adiante ou se vedes que estades cortos de plazos para executar esta obra. Hoxe en día hai diversas posibilidades nas que collería a esta renovación do Pazo de Martelo. É cuestión de estudialas e solicitalas. A que me refiro a unha axuda da Consellería de Vivenda. Entonces, bueno, hai que estudiar diversas posibilidades. Ten a palabra o conselleiro do Partido Socialista. Sí, creo que debemos ser un poquinho máis pragmáticos e ser un poquinho, creo que máis, decir un poquinho máis a verdade. A esas alturas non cabe valoración de alternativa ninguna. Propuxo na Xunta de Goberno Local e o que lle competía ao Goberno en ese momento era facer unha valoración se había esa alternativa ou non. Se lle mandou desde este grupo unha valoración para que tuáramos a cuantía económica do que lle supoñería real ao Concello a inversión no Pazo de Martelo e estamos vendo que un mes despois pois seguimos nas mismas. Non cabe ahora mesmo facer ningún tipo de alternativa e vemos que por parte do Goberno pois tampouco hai e non corresponde decir que a aprobación do crédito vai vinculada a unha execución dunha obra. A coherencia sería, se non estou de acordo coa obra, non aprobo o crédito. Ese é un poquinho o sentido de que temos que ser un poquinho máis pragmático en todo isto e dicir a verdade. Ben, o que, como se comentaba, non? O que se valorou era o que se comentou, pero podemos estar máis ou menos de acordo, non? O que se falou é que unha vez que se iniciara o proceso de licitación e se iniciara ese camiño hasta que se concluya, que concluirá cunha proposta de adxudicación que efectivamente ten que volver a pleno, podíamos aproveitar ese tempo os distintos grupos para, de ser o caso, estudar outras opcións e se esas opcións estimáramos que eran máis oportunas ou incluso durante ese tempo que pudera xurdir calquer outro problema que comprometera o desenvolvemento do proxecto, pois ter ese plan B, non? O que se falou foi de iniciar ese traballo unha vez que se iniciara tamén o procedimento de licitación, e iso é o que estamos hoxe facendo, iniciar o procedimento de licitación que concluirá, de ser o caso, con outro pleno no que haberá que aprobar a adxudicación do préstamo, tal como se fixo ainda fai unha semana, non? Saían tamén, ainda que non entendo moi ben o sentido, pero saían tamén outras actuacións que se están levando a cabo en distintas instalacións municipais. Cada unha destas obras, como supoño que saben, ten unha persoa responsable, unha dirección de obra que en todo momento non me cabe dúda que velan porque a seguridade das obras que cumpre con todo o establecido. Non me cabe dúda de que así é. Teño plena confianza na xente que desenvolve esas direccións de obra, que ademais non son traballadores deste Consello, pero si son traballadores e traballadoras que teñen a súa empresa neste municipio. A nós, este equipo de goberno, pero tamén os técnicos municipais, por norma, sempre tratamos de apremiar a que as empresas desenvolvan as obras a maior brevidade posible, con menor impacto para a vida diaria dos rianxeiros e rianxeiras, e, por suposto, neste caso, pois tamén así o faremos porque vai por diante o interés de todos. Con isto, someto a cuestión á votación, recordarlles, como xa tamén foi advertido na anterior ocasión, que exíxese a maioría absoluta do pleno para que a cuestión prospere. Por tanto, votos. Podíanos certificar os plazos que corresponden?
Porque na información Non que podemos mandabas... establecer un debate continuo en cada pleno que hai, pero en todo caso, cal é a cuestión que se pregunta? O debate hai no porque non hai antes, Julián. Si tuáramos unha reunión antes, estas cousas afloraban e chegábamos aquí con outra disposición. É dicir, nós temos dudas sobre os plazos que corresponden a esta aprobación, cantos días vai haber para que as empresas presenten, que xa estaba reflejado no documento, canto período de alegación, e con que fecha se vai empezar a licitar. O proceso de licitación irá pola vía de urxencia e terá os días de licitación que establece a normativa, haberá os días de alegacións que establece a normativa e virá a pleno tamén a maior brevedade, pero en todo caso non sei se require... Sí, vamos ser o caso. Si podemos, publicamos hoxe mismo e serían 8 días naturais, que remataría o día 7 para presentar ofertas. O xoves 7. Vale, con que plazo se podería xa licitar a obra e empezar a executala? Remataría o prazo un xoves, se podemos abrimos ese mismo venres e se a documentación estivera ben, habría que valorala, volver a traer ao pleno e estaríamos, pues eso, na semana da Guadalupe. Sempre cando non haxa que requerir, pois ao mellor sobre o día 21 ou 22 podemos ter algo. Como decía, abrimos a ronda de votacións, por tanto, votos en contra da proposta, abstencións, votos a favor da proposta, queda aprobada por unanimidade. E con isto rematamos a sesión extraordinaria do Pleno da Corporación.